A edición número 33 da Xuntanza Internacional de Gaiteiros, evento declarado de interese turístico e cultural, reunirá o vindeiro sábado no Castelo de Monterrei a músicos de Galicia, Asturias, Escocia, Irán, India e Xapón. Esta edición será en memoria do insigne mestre gaiteiro artesán Antón Varela, Tonecho. Este evento ten como obxectivo potenciar e poñer en valor a gaita. Poñer en valor o noso, poñer en valor o propio, contribuindo á creación dunha identidade non só propia, sino dunha identidade forte. A xuntanza é unha verdadeira escola de gaiteiros, pois por ela pasaron os mellores gaiteiros de todo o mundo. Esta xuntanza ten, como decía Rosendo, a filosofía de dignificar este instrumento que aparece na base da música de moitas culturas de Asia, Europa, África. Polo tanto, podemos decir que é un dos grandes exponentes da civilización. Esta edición da xuntanza está dedicada de maneira especial ás gaiteiras, polo cal actuarán destacadas instrumentistas. Desde o ano 2007, como decía, pois decidiuse que a Fortaleza de Monterrei fora sede permanente desta Xuntanza Internacional de Gaiteiros. E neso, pois, tivo moito que ver Xosé Luís Foixó, que eternamente lle estamos agradecidos por esa creo que boa decisión tan acertada, non? A novidade desta edición é a exposición de gaitas primitivas no Hospital do Peregrino, no Castelo de Monterrei, que poderá visitarse do 8 de xuño a 11 de xullo, de mércores a domingo.